Boas tardes a todos. Comenzamos a rolda de prensa para dar conta das decisións que onte o Comité Clínico adoptou na súa sesión ordinaria e que na mañá de hoxe estivemos perfilando para poder trasladarlle a todos os galegos a través dos medios de comunicación. Foi un comité clínico que celebramos tras o intento do Goberno Central de impoñer de forma unilateral medidas uniformes para o conxunto de España, despois de que, ao longo do estado de alarma, tivesen que ser as comunidades autónomas as que estivemos asumindo a responsabilidade como consecuencia da falta de uniformidade do Goberno Central. Afortunadamente, despois de coñecer o auto da Audiencia Nacional que deixa sin efecto, por invasión de competencias, as medidas impostas polo Ministerio de Sanidade, volvemos a reunir o Comité Clínico, que é o órgano que asesora o Goberno de Galicia e o órgano que trae as novidades en base a criterios epidemiolóxicos que son asumidas por parte do Goberno autonómico. Como saben, Galicia manifestou dende o primeiro instante que non podía compartir as decisións do Goberno Central por varios motivos. En primeiro lugar, porque esa decisión obrigada do Goberno Central se convirte nunha clara invasión de competencias en materia de saúde pública depositadas no Estatuto de Autonomía en favor de Galicia. En segundo lugar, porque a vixencia das medidas que pretendía o Ministerio de Sanidade iban a ter un longo percorrido ata ao que se chama inmunidade da población española, desoindo os criterios de actualización de medidas cada ciclo epidemiolóxico, é dicir, cada 15 días. E, en tercer lugar, porque boa parte de esas propias medidas que obrigaba o Ministerio non podíamos compartilas por pensar que eran manifestamente mellorables e algunhas delas contradictorias. Por exemplo, reiteramos, non ten ningún sentido que haxa máis restriccións en consumo de hostelería nos exteriores que nos propios centros pechados ocio nocturno. En todo caso, como o Ministerio anunciou, a ministra así o anunciou, o Conselleiro de Sanidade en conversa no día de onte, agardamos que esta tarde podamos confirmar xa que o Ministerio de Sanidade deixa sin efecto as medidas publicadas no Boletín Oficial de Estado o pasado sábado e, polo tanto, volvamos outra vez a intentar conseguir maiores consensos e, dende logo, non medidas que se convertan en imposicións. Vamos a acudir ao Consello Interterritorial coa máxima vontade de buscar acordos, como sempre o fixemos. En primeiro lugar, vamos a plantexar que a vixencia de calquer medida que se acorde ten que estar revisada cada 15 días e non con períodos longos de meses, como era o caso das medidas que parece ser se deixan sin efecto esta tarde. E, en segundo lugar, que as medidas que acordemos teñen que ser flexibles, é dicir, en función da situación epidemiolóxica de cada comunidade autónoma e dentro de cada comunidade autónoma en función da situación que ostenten os municipios ou as áreas de saúde, é dicir, as unidades territoriais que cada goberno autonómico considere oportunas. Neste sentido, precisamente Galicia vai a seguir facendo o que ven facendo a toda hora, que é escoitar os que saben. E como escoitamos os que saben no día de onte, celebrando o Comité Clínico, trasladamoslle as medidas que o propio Comité Clínico e o Goberno de Galicia aproban que sairán publicadas de forma inmediata para que entren en vigor ás 0 horas do próximo sábado, conforme o que ven sendo habitual. Pero como ven sendo tamén habitual, sempre damos os datos da situación da COVID en Galicia, que serían os seguintes cos datos das 20 horas do día de onte. En Galicia ascenden a 1.679 casos activos, dos cuales 15 se atopan en UCI, un 94% menos que na pandemia. No que se refire á hospitalización, son 56 personas hospitalizadas, 9 menos nas últimas 24 horas. Recordarán que chegamos a ter 1.210 personas hospitalizadas, hoxe hai 56. O resto, 1.608 pacientes, se recuperan nas súas casas, en principio sin acreditar gravidade pola consecuencia da infección. E 2.428 personas faleceron en Galicia, precisamente fai unhas horas faleceu unha muller de 71 anos en Vigo. A ela, a súa familia e a todos os familiares dos 2.428 falecidos en Galicia,
como sempre, o noso respeto e a nosa memoria. A nivel comparativo, en relación coa media de España, a taxa de incidencia en Galicia é a metade que a media de España. Estamos en 21,3 por 100.000 a 7 días e a media está en 50,8. A taxa a 14 días tamén estamos por debaixo da metade da media nacional. Estamos en 51,2 días fronte a 113,4 días de media no Estado. Galicia é a comunidade autónoma con menor ocupación en planta de hospitalización e de cama UCI, a menor de España. En críticos temos un 2,1% fronte ao 11,4%, é dicir, 5 veces menos de ocupación cama UCI en Galicia que na media de España. E no que se refire a hospitalización global, xa estamos por debaixo do 1% das camas ocupadas por patoloxía COVID, 3 veces menos que a media de España, que supera o 3,14%. Somos a segunda comunidade autónoma con menor taxa de positividade por debaixo do 2%, concretamente o 1,91%. Estamos, por tanto, nunha situación xa non de estabilidade, senón nunha situación de clara baixada de indicadores da pandemia. A situación, a vista dos datos, poderíamos concluir que a que tiñamos no mes de agosto do ano 2020, cunha gran ventaxa en relación con agosto do ano 2020, que agora temos vacinas e que agora temos máis da metade da población vacinada cunha dose e un de cada 3 galegos están completamente inmunizados, dado que xa teñen dispensada as 2 dosis. Galicia é a comunidade autónoma con maior porcentaxe de población maior de 50 anos vacinada. Seguimos traballando, por suposto, no proceso da vacina. Esta semana nos chegaron menos vacinas, unhas 20.000 menos que a pasada semana, pero seguimos traballando. Están programadas 133.000 primeiras doses e 67.000 segundas doses. Comenzará a vacinación nos centros penitenciarios e temos reforzado o sistema de repesca para que aquelas persoas que por calquera incidencia non se tiveran vacinado, ben porque non podemos contactar, ben porque o seu teléfono era un teléfono desactualizado, ben porque non escoitaron o teléfono, en definitiva, calquera persona que está nunha idade no que xa se vacinara aos demais población con esa idade e por distintos motivos non poidera ser, vamos a chamalos a todas estas persoas, empezando polas persoas de idade máis alta. A nosa intención é chegar ata un máximo de 20.000 persoas cada semana nas repescas. No caso de que non haxa 20.000 persoas, pois, lóxicamente, estaríamos con cifras menores. Pero o obxectivo é deixar uns 20.000 ocos de vacinación para persoas, insisto, que xa tiñan unha idade, que non foron vacinadas por distintos motivos e que agora volvemos outra vez a intentar o seu contacto. Ademais dos avances en vacinación, siguen baixando os casos activos. Temos 1.679, unha cifra que non se rexistraba dende mediados de agosto do ano 2020. Concretamente, o 18 de agosto do ano 20 tiñamos 1.623 casos activos, prácticamente os mesmos que temos agora. Na UCI, a día de hoxe hai 15.000 persoas, na UCI, a día de hoxe hai 15 persoas, un 66 menos que hai apenas un mes, cando rematou o estado de alarma, que eran 44, e, de feito, a ocupación de camas UCI e de camas de agudos está a nivel de nova normalidade. Se mantivéramos esta ocupación de 15 persoas en UCI, estaríamos prácticamente en nova normalidade e, polo tanto, non habería ningunha restricción desde o punto de vista sanitario máis que as condicións de prudencia, de mascarilla e distancia que se manteñen. En consecuencia, dada esta situación que nos recorda a situación que vivimos en agosto do ano 2020, pero ahora xa coa metade da población vacinada nunha dose e máis do 30% completamente inmunizado, a partir do próximo sábado ningún concello queda en nivel extremo. Tamén, a partir do próximo sábado, tampouco ningún concello queda a nivel máximo. Só se atoparán en nivel medio 5 municipios: Mos, Oroso, Soutomaior, Viveiro e Xove. Por tanto, acabaron as restriccións nos concellos galegos de peches perimetrais, restriccións de toques de queda e restriccións de peche da hostalería.
Os concellos que están neste nivel medio representan o 1,8% da poboación. Aí teñen o mapa o suficientemente claro, o suficientemente limpo. Son concellos onde pode haber hostelería, eso sí, con límites de aforos, pero sin ningún outro límite adicional. Podemos concluir, por tanto, que existe cada vez máis unha maior homoxeneidade no territorio galego, con prácticamente todo o territorio con nivel medio-baixo e un 98,2% da poboación sin restriccións máis as normais e as xenéricas. Estamos, polo tanto, acreditando que funciona o sistema concretado polo Comité Clínico, que está dando resultado, que a apertura gradual, proporcional e que todo este traballo dos últimos meses e do último ano longo foi un traballo que dá como consecuencia este mapa, que era un mapa moi esperado dende fai tempo para poder acreditar que Galicia está na fase final da pandemia, salvo variantes descoñecidas neste momento. Por tanto, neste contexto, a primeira decisión do Comité é unha decisión xenérica. Vamos a facer unha revisión integral de toda a regulación de todas as actividades afectadas pola COVID en Galicia. Onte, o Comité Clínico se auto-obrigou, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública, para que a próxima semana teñamos unha nova regulación integral de todas as actividades de hostelería, actividades culturais, actividades deportivas, actividades reguladas con peche completo, como poden ser os parques acuáticos, etc. Vamos a traballar dende esta mañá, nos próximos días, a facer unha revisión completa de toda a normativa para actualizar esa normativa. Se é posible, a levaremos ao próximo Comité Clínico o próximo martes 15 e entraría en vigor opción 1 o día 19, sábado, ou, no caso de que sexa unha normativa moi complexa, o día 26, sábado do mes de xuño. En todo caso, no mes de xuño, o que si está claro, xa sexa a metade do mes ou na terceira semana, teremos unha normativa completa, homoxénea, que actualice todas as limitacións que vimos sufrindo desde fai un ano. Ben, a espera desa revisión completa, as decisións que adopta o Comité Clínico que entran en vigor ás 00 do próximo sábado son as seguintes. En primeiro lugar, quedan sin efecto as prohibicións de reunións de non convivintes entre a 1 e a 6 da madrugada, aínda que seguimos recomendando a prudencia nas reunións de non convivintes tanto en domicilios como en exteriores. Pero xa non hai ningún límite ni ningunha prohibición en interiores ou en exteriores entre a 1 e a 6 da madrugada. Non haberá límites para as agrupacións de persoas. É dicir, non se proíben as reunións nas vivendas nin os espazos públicos, aínda que seguimos recomendando que se manteña a cautela. Sabemos que canta máis reunións e máis numerosas, hai máis risco de virus que sigue circulando en Galicia, virus que aínda non derrotamos na súa totalidade. Esta sería a primeira decisión. A segunda decisión, se manteñen limitacións para determinadas actividades como a hostelería, aínda que seguimos dando pasos adiante hacia a apertura. Así, se mantén a limitación de 6 persoas no interior da hostalería, pero suben de 10 a 15 persoas as que se poden xuntar nun único grupo nas terrazas. Sempre cando o Ministerio cumpra e retire definitivamente hoxe a orden de medidas que está publicada no Boletín Oficial do Estado e que impediría esta decisión. Entendemos, dado que non o notificaron extraoficialmente, que só se deixa sin efecto, pero de momento esa orden sigue publicada no Boletín Oficial do Estado. Esperemos que dende hoxe, con Consello Interterritorial, ata o sábado, haxa unha modificación ou derrogación parcial das medidas do Ministerio de Sanidade e entren en vigor as medidas que aproba o Comité Clínico e o Goberno galego que estamos anunciando. En relación coos horarios, se amplía os horarios dos bares ata 1 da madrugada, do mesmo xeito que xa disfrutaban os restaurantes, as taperías e os mesóns, coa mesma requisito que se exixía aos demais establecementos hosteleiros, é dicir, que garantan a calidade do aire a través da instalación de medidores de CO2 para non discriminar
entre restaurante-bar, entre cafetería-mesón ou entre tapería ou outro establecimento que agora se acepta ata 1 da madrugada, se homoxeniza o horario da hostalería e dos bares, das cafeterías, dos mesóns e das taperías en Galicia, todas ata 1 da madrugada e todas con medidor de CO2. Estamos convencidos que isto é unha decisión innovadora, é unha decisión que non se exixe no resto de España, é unha decisión para a que pedimos comprensión. Estamos absolutamente convencidos que é unha decisión que vai a facilitar a seguridade en todos os bares, por moi pequenos que sexan, de Galicia, que é un marchamo de calidade para a hostelería galega e un marchamo de seguridade para os consumidores. E tamén estamos convencidos que será moi eficiente durante todos estes invernos próximos un medidor de CO2 para que os propios profesionais da hostelería e os seus clientes saiban que están en lugares seguros e, do mesmo xeito que vale para a COVID, vale perfectamente para outras enfermedades infecciosas como poden ser as gripes ou outras enfermedades deste tipo que castigan en outono e en inverno a Galicia e o resto de España. Por tanto, pedimos comprensión para esta medida, pero estamos convencidos que o investimento máis importante que pode facer un bar para garantir no futuro que é un local seguro para os consumidores e seguro tamén para o propio persoal da hostelería no cual traballa. Ademais, ata agora establecíase grupos burbulla de 4 participantes, en relación a máis consideracións. O dos bares queda pechado deste xeito, volvemos outra vez a 1 da madrugada en todos os establecementos hosteleiros de Galicia. Terceira decisión, flexibilizamos igualmente as medidas que regulan as actividades de tempo libre para nenos, mozos, precisamente agora que estamos ás portas do verán. Do seguinte xeito, ata o momento podían celebrarse nestas actividades un 50% da súa capacidade máxima, agora vaise elevar ao 70%. Para actividades en espazos abertos, ata agora eran 50 participantes máximos, agora serán 125 ademais dos monitores. E para actividades que se realizan únicamente en espazos pechados, que agora eran 25 persoas, se amplía o doble, 50 persoas, ademais dos monitores. Ademais, ata agora, establecíase grupos burbulla de 4 participantes en interiores e 6 en exteriores. O comité decidiu elevar estes grupos burbulla a 10 participantes máis monitores, con independencia que sexan no interior como no exterior. De cara aos campamentos de verán, a capacidade máxima dos aloxamentos queda como segue. Os albergues xuvenís poderán acadar un 70% da súa capacidade máxima, sempre cando se respete a distancia de seguridade de 1,5 metros. E as tendas de campaña poderán ter unha ocupación do 50% da súa capacidade máxima habitual. O número de nenos e nenas que acudirán aos campamentos de verão da Xunta son 7.830, isto é un 15% máis, 1.000 máis que a pasada acampada de verán, e en total, monitores, estamos falando de 650, estos son os mesmos que o pasado ano. A estos nenos e nenas que acuden a campamentos hai que engadirlle aqueles que organicen os municipios ou outras entidades privadas. Nós estamos falando dos que organiza o Goberno a través da Dirección Xeral de Xuventude. Cuarta decisión que afecta aos albergues de peregrinos. Como saben, neste momento teñen unha capacidade máxima de ocupación dun 30%. Mantemos, de momento, a capacidade máxima do 30%, pero se incorpora unha excepción cando os ocupantes de habitación compartida estean acreditados como grupos burbulla. Neste caso, non será necesario o límite do 30%. Pediremos unha declaración responsable firmada no caso de que chegue un grupo de peregrinos que supere o 30% do aforo do albergue e que acrediten mediante compromiso explícito e por escrito de que son un grupo que ven peregrinando de forma continuada deste xeito. Respecto ao ocio nocturno, estamos pendentes da decisión do Goberno Central, iso é evidente, dado que foi o Goberno Central que empechou o ocio nocturno no mes de agosto do pasado ano, pois agora estamos moi pendentes da decisión que nos propoña
xa sexa obrigada ou como recomendación, esperemos que sexa como recomendación, para as próximas semanas. En todo caso, este fin de semana tamén saben que se celebran probas piloto en Galicia, concretamente en 6 locais. En función do funcionamento desta proba piloto e das ensinanzas que academos desta proba, tomaremos as decisións que correspondan. Si temos autonomía, seremos nós os que tomen as decisións. Si, pola contra, o Goberno Central establece obrigatoriedade para cumprir en relación co ocio nocturno, estaremos baixo esta tutela. En todo caso, o ocio nocturno vaise abrir de unha forma ou doutra a partir do 1 de xullo e aínda nos quedan algunhas semanas para traballar con exactitude no protocolo final. Ata aquí as decisións que adoptamos onte no Comité Clínico. En resumo, seguimos avanzando adiante na hostalería, en posibilidades de reunirnos, se acabaron as limitacións entre a 1 e as 6 da madrugada, non hai límites, por tanto, durante toda esta noite, solamente mantemos 6 persoas por mesa na hostalería en interiores, abrimos ata 15 en exteriores e tamén pegamos un incremento exponencial de aforos en distintas actividades, tanto pechadas como abertas, igual que os albergues de peregrinos e os campamentos xuvenís. Como xa lle comentaba, a revisión completa das normas farémola esta semana e a semana que ven. Si podemos pechar unha normativa completa ex novo o próximo martes, entraría en vigor o seguinte sábado, o 19 de xuño, e senón, por dificultades técnicas ou técnico-xurídicas, entraría en vigor o 26 de xuño, que é o próximo sábado seguinte. Todo o que acabamos de decir, como vostedes se poden imaginar, queda condicionada á reunión do Consello Interterritorial, que se vai a celebrar esta tarde. Eu espero e desexo que a conversa que mantivo a ministra de Sanidade co Consello de Sanidade sexa a conversa que posteriormente se plasme no Boletín Oficial do Estado. Fomos notificados de que se deixa sin efecto todas as limitacións e reunións no que se refire á hostelería en xeral, e o Goberno plantexa exclusivamente regular ao ocio nocturno. Por tanto, todo o que decidimos hoxe entrará en vigor en Galicia o próximo sábado, salvo que hoxe no Consello Interterritorial o Goberno Central mude outra vez de opinión, que neste caso estudiaríamos coa asesoría xurídica a posibilidade de que aínda así podéramos dictar esta orde que está traballando neste momento a asesoría xurídica da Dirección Xeral de Saúde Pública. Non hai dúbida de que a situación é mellor que hai 6 meses, é mellor que hai 3 meses, é mellor que hai un mes. Non hai dúbida que estamos probablemente na situación mellor da pandemia neste momento, porque estamos iguales do mes de agosto do pasado ano, pero coa población vacinada. Por tanto, digamos que estamos no mellor momento dende que a pandemia comenzou, non só de presente, senón de futuro como expectativa, dado o número de persoas vacinadas con 2 doses ou cunha dose. Pero, volvo a reiterar, canto menos interactuacións, máis posibilidade de esquivar o virus e máis posibilidade de achegar a data de vacinación sin a infección. E agora que se incrementa a posibilidade de reunirnos, cousa que levábamos tempo intentando, é preciso volver a facer un chamamento á responsabilidade. O virus existe todos os días, 70, 50, 80, 90 positivos. É certo que están por debaixo do 2%, pero ese 2% sabe o que é sufrir o virus. Esa responsabilidade pode conseguir que non nos infectemos e que cheguemos á vacina sin ningún tipo de enfermedade, que iso é o que perseguimos todos os galegos que aínda están sin vacinar con unha dose ou coas 2 doses. Ata aquí o contido e alcance da reunión do día de onte, e, como digo, a partir do próximo sábado empezaremos xa cunha mellor interactuación en reunións, hostelería, campamentos xuvenís, albergues de peregrinos, en definitiva, actividades ao aire libre e actividades pechadas. Mais nada, quedo ao seu dispor se houber alguna cuestión que concretar.
Bo día. Unha aclaración, bueno, dúas. Unha, o tema dos aforos, entendo que en hostelería, entendo que eso non se toca ata que haxe unha revisión xeral cara ao vindeiro comité clínico. E a segunda, como aconteceu nestes pasados cambios, todo isto pode entrar en vigor na noite xa do venres para o sábado, polo tema de solapar horarios e todo isto, xa que a apertura da hostelería se establece ata unha. Gracias. Sí, efectivamente, os aforos, por criterios de prudencia, os que acabo de facer referencia, non se tocan. Os aforos siguen sendo o 50% en interiores e o 75% en exteriores terrazas. Eso, de momento, non o tocamos. Efectivamente, para non solapar os horarios dos bares que pechaban ás 23 horas, a partir do sábado, ás 00, pechan ás 1 da madrugada e, por tanto, na orden que estamos redactando, se acomodará para non ter ningunha contradicción de peche e despois apertura unha hora máis tarde. Por tanto, como vostede dice, vamos a facer o mesmo que fixemos coa restauración na anterior orde. Todos os titulares e todos os xentes que traballan nos bares e cafeterías de Galicia que saiban que o próximo sábado poden pechar a 1 da madrugada e non será necesario pechar ás 11 da madrugada. O que sí pedimos é que durante estes días poidan facer acopio de un medidor de CO2 por seguridade para os traballadores da hostelería e para seguridade dos consumidores de esos establecementos. Sí, quería saber se teñen as cifras do número de persoas que contan xa en Galicia co que se chama certificado verde digital, o certificado de vacinación. E tamén, se Galicia está disposta a vacinar aos turistas que podan vir de outras comunidades, que lles corresponda a vacina, e como se establecería ese sistema. Moitas gracias. Sí, neste momento non lle podo facilitar o número de pasaporte COVID expedido polo Servicio Galego de Saúde, non coñezo ese dato, que si lle digo é que todas as persoas que están vacinadas coa segunda dose en 15-20 minutos, se autorizaron previamente a conectividade, lle van a saltar unha alarma no seu teléfono móvil onde lle va a aparecer o certificado COVID. No caso de que non lle aparece ese certificado porque non foi autorizado con anterioridade por parte do usuario, el mesmo pode baixarse na aplicación Sergas Móvil, pode baixar perfectamente o seu certificado COVID que lle vai a permitir viaxes de acordo coa legislación europea. En relación coa vacinación dos turistas, desde fai tempo nos levamos plantexando que é unha proposta razoable a posibilidade de que España facilite a vacinación dos turistas estean donde estean en calquer parte do territorio. É un elemento fundamental para atraer turismo a España, 84 millóns de turistas estranxeiros. Tivo España no ano 2019 e é unha medida fundamental para a reactivación do turismo. Que necesitamos un protocolo claro. En primeiro lugar, un protocolo claro dentro do Sistema Nacional de Saúde para que cando un murciano ou un catalán veña a Galicia e lle falte unha segunda dose a podamos dispensar, e contrario, cando un galego vai a Murcia ou a Girona tamén poda ter esa capacidade. Necesitamos un protocolo. Esperemos que ese protocolo podamos acordar no Consello Interterritorial e, desde o punto de vista de turismo estranxeiro, o que necesitamos son vacinas. E, de momento, ainda non temos vacinas para a población nacional, co cual é moi complicado poder ofertar nas próximas semanas vacinas generalizadas para calquer persoa que visite España provinte do exterior. Pero, polo menos, si nos gustaría ir avanzando no protocolo nacional. Sería bo para non interrumpir as vacacións como consecuencia de, se me desplazo e me queda a segunda dose, pois non me podo desplazar. Creo que sería bo, nos gustaría ter ese protocolo do Sistema Nacional de Saúde e que sexa absolutamente bilateral ou multilateral en calquer servicio de saúde do Sistema Nacional. Sí, presidente, quería preguntarle por la vacunación de gente entre 18 y 40 años. Han anunciado que a partir de julio, si no me equivoco, podría empezar con 2 fórmulas. No sé cómo van a rellenar esos huecos y cómo van a impedir, por ejemplo, que cualquier persona empiece a llamar la primera semana para vacunarse cuanto antes y distribuirlos de la mejor forma posible. Y una segunda pregunta sobre si usted cree que la selección española debe ser vacunada, sí o no, o si ya vamos tarde. Gracias. Bien, en relación con los menores de 40 años, efectivamente, una vez finalizados los grupos de mayores de
de 50 y mayores de 40, vamos a empezar en el mes de julio con los menores de 40. Vamos a hacer un sistema mixto, un sistema de llamamiento programado conforme al tradicional sistema que venimos utilizando y también un sistema de voluntarios que nos notifiquen su interés por ser vacunados. E intentaremos gestionar esos dos sistemas con la mayor eficacia posible. La citación automática va a seguir, en este caso, mezclada con la citación voluntaria de personas que solicitan, como consecuencias laborales o como consecuencias de sus vacaciones o de sus compromisos ineludibles, días en los que le vendría bien ser llamados a vacunar. Y vamos a intentar, como digo, gestionar un sistema que es complejo, pero que ya con menores de 40 probablemente la adherencia voluntaria a la vacunación por llamamiento bajará un poco, habrá más huecos y esos huecos vamos a intentar rellenarlos con voluntarios de esas edades para que la jornada de vacunación no tenga sobresaltos o falta de público asistente y podamos perder algunas vacunas y algunas jornadas de enfermería y de personal que se dedica a la vacunación. Bueno, en relación con la situación que está viviendo el fútbol en la Eurocopa, pues no le oculto que como responsable público me resulta muy difícil de entender y también muy difícil de explicar la situación en la que estamos viviendo. Por varias razones. La primera, porque este debate no se ha hecho hace meses, cuando teníamos el conocimiento que se iba a celebrar la Eurocopa en una determinada fecha. Lo lógico es que haya un debate previo a la celebración de la Eurocopa. En segundo lugar, porque no hay un protocolo internacional para vacunar a los jugadores antes de empezar la Eurocopa, como sí hay un protocolo para los Juegos Olímpicos, y todos los olímpicos están vacunados de acuerdo con un protocolo para poder celebrar las Olimpiadas. Y en tercer lugar, ¿por qué el Gobierno no va a fijar postura hasta casi la víspera de los primeros partidos? Y es que esto también nos cuesta mucho explicar esto. No entendemos ni cómo no se prevé un hecho que ya estaba con fecha, la Eurocopa. ¿Por qué no hay un protocolo internacional, dado que estamos hablando de selecciones de fútbol de distintos países de la Unión Europea? Y tercero, porque el Gobierno de España pues, no tiene opinión a pocas fechas de celebrarse la Eurocopa. Me gustaría que el mismo protocolo que se ha tenido para los Juegos Olímpicos se hubiese tenido para la Eurocopa. Creo que eso sería lo más razonable y lo más, preventivo, y es lo que creo que deberíamos de haber hecho. Pero, en fin, por lo que se ve, falla los organizadores de la Eurocopa y falla el Gobierno. Bueno, lamentablemente estamos en una situación muy sorprendente. Vacunar en este momento a los jugadores, yo no soy médico, lo que he aprendido durante este tiempo no me parece que tenga mucha efectividad. Primero, porque vacunar en este momento puede dar lugar a reacciones adversas, y segundo, porque hay un periodo necesario desde la vacuna hasta que se alcance la inmunidad, y durante este tiempo se van a jugar los partidos. Por tanto, lo que hubiese sido necesario no es vacunar de forma improvisada, sino con anterioridad, para que se pueda jugar la Eurocopa con normalidad. Y esto no es ninguna discriminación, al contrario. Esto es un planteamiento preventivo de salud pública a nivel de la Unión Europea. Bos días. Quería preguntarlle se nesa reforma da normativa integral vai seguir vixente o estado de emerxencia declarado por Galicia en marzo de 2020. En principio sigue vixente, estaba supeditado ata o estado de alarma, precisamente, e supoño que agora mesmo é o que rixe, non, a toma de decisións en Galicia. Si se plantexa cando podería levantarse ese estado de emerxencia que hai en Galicia, e se nos pode adiantar nese sentido esa reforma integral si ten en conta esta cuestión. E se non lle importa, quería pedirle unhas precisións sobre as preguntas dos meus compañeiros.
Con respecto á vacinación dos menores de 40 anos, entendínlle das súas palabras que vai haber unha necesidade de certa justificación. Dicía vostede motivos laborais, de vacacións, etc. Non sei se lles vai exixir ou justificar de feito algún evento, unha boda, etc. para encher eses ocos e non penalizar os que lles tocaría por idade, por decirlo unha maneira. Con respecto aos turistas, tamén lle entendín das súas palabras que sí que é partidario de facelo xa coa xente dentro do Estado español en función dun intercambio, por dicirlo así, de vacinas, pero que os turistas habría que esperar a unha certa inmunidade se nos podería precisar cal nivel de inmunidade considera mínimo para poder empezar a repartir vacinas aos turistas estranxeiros ou incluso se se plantexa un intercambio de vacinas entre países, cal sería a súa proposta. E, finalmente, se hai algún tipo de avance na vacinación das empresas que se ofreceron a vacinar os seus empregados, non sei se vai asinar xa un protocolo con elas e se se podería poner en marcha en próximas datas. Graciñas. Moitas grazas. En relación coa emerxencia, a situación de emerxencia sanitaria que vivimos, creo recordar, desde o día 13 ou 14 de marzo do ano 2020, entendo que debe de proseguir este estado de emerxencia porque non temos neste momento a seguridade, en primeiro lugar, de que o virus está erradicado, en ningún caso. Temos a seguridade de que non está erradicado e, en segundo lugar, non temos o número de persoas vacinadas suficiente como para poder disminuir e desactivar esa situación de emerxencia sanitaria. Salvo que a asesoría xurídica da Xunta teña un criterio distinto e motivado, entendo que a prudencia acredita que sigamos en situación de emerxencia sanitaria, seguimos cunha pandemia, hai 70, 80, 90 personas, 50 personas todos os días novas infectadas, temos todavía pacientes en UCI, en hospitalización, e tan só un tercio da población está inmunizado ao 100%. Hai pandemia, polo tanto, hai que seguir xestionando a pandemia nos próximos meses. En relación co intercambio das vacinas e todas as cuestións de turismo, etc., comprenderá que unha comunidade autónoma non ten competencias en relación a este asunto, non coñecemos cales son as entregas das vacinas concretadas na Unión Europea, pero sí sería bo, dado que temos un pasaporte como europeos, sí sería bo que na Unión Europea estudásemos a posibilidade de vacinar a turistas que levan unha dose no seu país e que podan obter a segunda dose no lugar de vacacións, no lugar de destino provisional. Sería bo para facilitar este tipo de desplazamentos, sería bo, dende logo, para a industria turística española que é a que máis aporta en emprego ao mercado laboral español. A cuestión, evidentemente, trascende as posibilidades dunha comunidade autónoma. E en relación que si llevamos a pedir un certificado aos menores de 40 cando nos soliciten voluntariamente ser chamados, pois a verdade é que entendo que non vamos a pedir un documento, si simplemente vamos a creer no que nos dicen. Si teñen un evento, necesitan sair de vacacións e as teñen xa pechadas, hai un problema de axenda personal, profesional, laboral, entendemos que a palabra das persoas chega. O que sí é certo é que o modelo é mixto, e, por tanto, nos vamos a seguir citando de forma automática. Pero vamos a facer unha previsión maior para os ocos. Por qué? Porque estamos observando que a medida que baixa a porcentaxe de población, pois hai 2, 3 puntos que vai baixando o nivel de acudir no prazo sinalado ao punto de vacinación. De feito, as persoas que vamos a repescar, algunhas delas foron por un problema de notificación e outras delas por un problema de inasistencia. Por conseguinte, non vamos a pedir un documento probatorio, pero sí vamos a pedir a ética e a responsabilidade que ten calquer cidadán ante un medicamento que escasea e que non temos para todos. Iremos vendo como funciona o sistema mixto, pero dame a sensación que, de algún xeito, algún sistema mixto xa empezamos a ter, porque hai xente que incumpre a hora da chamada e ás veces se producen colas, sobre todo a primeira hora da mañá, porque acude xente que estaba citada a última hora da mañá ou pola tarde. E intentamos, eso sí, con algún problema para os cidadáns, atender a todos. Por tanto, espero de sexo que o sistema mixto funcione e podamos ir mellorando
e disminuindo o sistema de repesca que neste momento temos que concretar. Moi ben, alguna cosa máis? Sí. Sí, hola, presidente. Yo quería preguntarle precisamente por esa marcha atrás que había dado el Gobierno, ¿no?, con el tema de los horarios de la hostelería que hemos hablado estos días y que se pueda permitir tomar la decisión a las comunidades autónomas. Y escuchando un poco sus reflexiones veo que aún no está del todo convencido que esta tarde eso se pueda llevar a cabo, ¿no? Tiene dudas de que aún haya otra marcha atrás sobre esa marcha atrás. Y sobre el tema de la vacunación de los turistas, queda muy claro esa opinión de Galicia. ¿Cuál es un poco la opinión que ha palpado también en otras comunidades? ¿Están de acuerdo también con esa idea de que se pueda vacunar en otros territorios? Yo no asisto al Consejo Interterritorial y no le puedo asegurar con exactitud cuál es la opinión de los colegas de otras comunidades, pero entiendo que en una misma nación, con un sistema nacional de salud que funciona con criterios de uniformidad y con el número de desplazamientos que se producen, sobre todo a partir de la segunda quincena de junio hasta la última quincena de septiembre, primera de octubre, lo lógico es que llegásemos a un protocolo. Eso sería bueno para facilitar, insisto, una industria muy castigada por la crisis. Que esto es difícil, seguro. Que esto puede traer complejidades, también. Que necesitamos una altura de miras para facilitar a la industria hostelera nacional la posibilidad de que cualquier ciudadano español pueda salir de vacaciones con la seguridad de que va a ser atendido en el servicio de salud de destino, pero yo creo que merece la pena intentarlo. Merece la pena intentarlo. Para eso necesitamos tener un sistema de dispensación de vacuna desde el Ministerio ágil. No es lo mismo el número de personas que se desplazan a Andalucía que el número de andaluces que salen de la comunidad andaluza. Por tanto, lo lógico es que haya un sistema ágil. Eso en cuanto al turismo nacional. En cuanto al turismo internacional, lo que necesitamos son muchas más vacunas, que de momento, desde luego, con la información que tenemos, parece ser que no vamos a tener. Ahí sí que esto es un problema no solamente de protocolo, sino que es un problema de prioridad, igual que en otros países de la Unión Europea, los ciudadanos del país y, segunda prioridad, los ciudadanos que nos visitan de otros países. Pero, insisto, esto es muy largo, queda mucho tiempo. Lamentablemente, la vacuna no está generalizada en el mundo. Vamos a tener que seguir vacunando durante muchos meses a gente que vengan de otros países que aún no están inmunizados. Y España es un país receptor de personas. Más de 84 millones de personas nos visitan cada año. Entiendo yo que esa contingencia la tenemos que contemplar de alguna manera. Sobre dudas de que el Ministerio esta tarde haga una cosa distinta a la que nos ha notificado verbalmente, espero que no, entre otras cosas porque ya hay un auto de la Audiencia Nacional dejando sin efecto las medidas publicadas en el Boletín Oficial por el Ministerio de Sanidad. Por tanto, en este momento, digamos que lo que hay es una ausencia de medidas obligatorias del Gobierno central porque la Audiencia Nacional las ha dejado sin efecto. Que pudiesen dictar otras medidas similares a las que la Audiencia Nacional ha dejado sin efecto, podría ser, pero eso contradeciría lo que la ministra de Sanidad nos trasladó. Y yo creo que la ministra de Sanidad, cuando hace una llamada y contacta con un colega de un servicio de salud, le esté diciendo la verdad. Probablemente las dudas que tenemos en este momento, mayores, en relación con la reunión de esta tarde en el Comité Interterritorial, es cómo queda el ocio nocturno. Dado que hay comunidades autónomas que proponemos que el ocio nocturno también sean recomendaciones y el Ministerio de momento considera que eso le corresponde regularlo en exclusiva porque fue el que cerró el ocio nocturno bajo su responsabilidad en agosto del año pasado. Pero, en fin, miraremos y a ver si podemos ponernos de acuerdo en eso. Nosotros pedimos dos cosas fundamentales. Que la vigencia no sea inflexible hasta que consigamos la inmunidad de la población española, sino que se revise cada 15 días y, en segundo lugar, que se adecúe a la situación epidemiológica de cada comunidad autónoma. Parece que son cuestiones razonables y esperemos que así sea. Por supuesto que también vamos a defender nuestras competencias en materia de salud pública, como no puede ser de otra forma, igual que el Ministerio defiende las suyas. Muy bien, pues muchísimas gracias. Perdón. Unha última cuestión sobre a revisión das restriccións a partir da vindeira semana, bueno, que se pode levar o vindeiro comité clínico.
A miña pregunta é se vai incluir a revisión da retirada paulatina das mascarillas en exteriores, e no caso de que sí, se podería entrar en vigor nesas dúas datas que vostede dixo, porque, bueno, a ministra de Sanidade arrogou a competencia de decidir retirar ou non esas mascarillas o Consello Interterritorial. Graciñas. A nosa posición das mascarillas é coñecida desde fai semanas, porque desde fai semanas vimos trasladando que é necesario establecer un protocolo de retirada progresiva de mascarillas no exterior, no caso de que se cumplan unha serie de requisitos como distancias de metro e medio e lugares non concurridos. Seguimos mantendo esa proposta. Galicia está xa nunha incidencia en moitos concellos de normalidade. Temos moitísimos concellos con unha situación de normalidade desde o punto de vista sanitario, entendendo por normalidade dentro de unha epidemia, non normalidade sin epidemia. A comunidade autónoma con maior porcentaxe de vacinación tamén debe de ter un peso na decisión da retirada das máscaras no exterior. E a comunidade autónoma con maior población vacinada de máis de 50 anos volve a ser Galicia. Por tanto, nos vamos a pedirlle ao Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde xa que empece a concretar en que supostos e en que lugares, no caso de que non sexa a totalidade de Galicia, estaríamos en condicións de propoñer a retirada das máscaras. Pero somos perfectamente conscientes que esta competencia está regulada por lei e corresponde ao Goberno Central. Pero por Galicia, dende logo, non vai quedar facer unha proposta clínicamente solvente e cos requisitos que o Comité Clínico considere desde o punto de vista sanitario. Pero, insisto, isto lle corresponde, sin dúbida, ao Ministerio de Sanidade porque está regulado por lei. Pero sí vamos a valorar xa, a empezar a valorar xa cal é o protocolo da retirada da máscara en función da situación epidemiolóxica por concellos ou por agrupacións de concellos e en función da situación concreta de cada un deles e tamén unha relación directa coa porcentaxe de vacinación que temos nesos territorios e no conxunto das comunidades. Moi ben, pois grazas e ata mañá que hai Consello.